O Club de Piraguismo Rías Baixas de Boiro conta cun novo vehículo para os seus desplazamentos. Esta furgoneta está financiada con 25.000 euros da Deputación, o 80% do total. O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, fixo entrega dun novo vehículo ao Club de Piraguismo Rías Baixas de Boiro. Con esta chega, o ente provincial reafirma a súa aposta polos clubs e equipos deportivos da Coruña. Despois de visitar en Boiro equipamentos que son referente, que son innovadores, como o depósito de vehículos eh, do Concello, compartido co o cuartel da Garra Civil, financiado tamén por Deputación da Coruña, eh, despois de ver proxectos de futuro eh, na zona de Cabo de Cruz, co alcalde que pros, nos próximos días materializaremos, pois pues tamén eh, mos, unha mostra de que a Diputación está sempre nas políticas de apoio ao sector cultural, ao sector deportivo. Non? neste caso ao clube de piraguismo de, Boiro, pois damos de que máis necesita, que agora mesmo pois unha, unha furgoneta, un medio de transporte, para renovar o, o anterior furgoneta que está xa eh, bella, bellinha. Non? Durante a súa estancia en Boiro, achegou as instalacións do Club de Piragüismo Rías Baixas, onde coñeceu de primeira man a rutina que seguen os deportistas nos seus adestramentos e que conta con novos elementos. Onde tamén a deputación acaba de entregarlles dous bancos de, de piragüismo estáticos que facilitan moito os entrenos aos rapaces e rapazas, que son unha inversión importante para un clube modesto e, por tanto, nunca deixamos de estar a das directivas, sacaron dos equipos técnicos que non deixa de ser voluntarios e voluntarias que queren implicar a rapazada de, de Barbanza, a rapazada de, de Boiro, eh, donde ten que estar sempre a Deputación da Coruña. O alcalde do municipio, José Ramón Romero, e a Concedera de Deportes de Boiro Dores Torrado acompañaron o presidente da Deputación na súa visita ao edificio das colonias. Lugar no que o rexedor local agradeceu o investimento realizado no Concello por parte do ente provincial. Se gracias á Diputación por contar con outra vez máis ca, co Concello de Boiro, como vencía o presidente, non só infraestructuras e, e obras, sino tamén co deporte e tamén ca, ca cultura. Non? E unha mostra deso é hoxe que está aquí entregando o Clube de Piraguismo unha, unha furgoneta e tamén vendo pois, a, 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 os bancos de, de, do xinasio que tamén financiaron a, a Diputación. A verdade, darlle gracias á Diputación e tamén ao seu presidente por contar con Boiro, que sempre que, que chama a esa porta. Ademais, o club de piragüismo vai ver ampliado a súa nave grazas a unha actuación financiada con fondos do Plan Único cun orzamento de 65.410 euros O proxecto inclúe a construcción dun módulo de 60 metros cadrados para acoller embarcacións de máis eslora